escoitade, mozas e mozos. Tes entre 16 e 30 anos. Queres atopar un traballo onde poder aproveitar todo o teu potencial? Se estás en desemprego, non estudas e necesitas mellorar a túa formación, Depo Integra Xoven é o teu proxecto. Non deixes escapar esta oportunidade. A Deputación de Pontevedra está a desenvolver un proxecto de formación cofinanciado polo Fondo Social Europeo. O Fondo Social Europeo inviste no teu futuro. Queremos axudarche a que acades o teu proxecto profesional. Para iso, Depo Integra Xoven ofréceche itinerarios de formación que inclúen certificados de profesionalidade, prácticas en empresas, formación en inglés, formación en informática, igualdade de oportunidades e técnicas para a busca de emprego, ou se prefires, autoemprego. Durante este tempo terás apoio. Acompañaremoste con titorías personalizadas nas que daremos resposta a todas as túas dúbidas. Todas estas accións realizaránse en 6 comarcas da provincia de Pontevedra: o Baixo Miño, Vigo, Pontevedra, Caldas, o Salnés, Deza. E máis aínda, a túa asistencia prémiase cunha axuda de 200 euros mensuais para os teus gastos. Non deixes de escapar esta oportunidade. Se desexas máis información, consulta a páxina web www.depo.gal. Chama por teléfono ao 986-804-100 ou escríbenos ao correo depointegra@depo.es. Non esquezas, a Deputación de Pontevedra e o Fondo Social Europeo invisten no teu futuro.